680 gardas civís participaron o pasado domingo 15 no operativo que loitou contra a vaga de lumes que afectou a provincia de Pontevedra. Moitos estaban de baixa, de vacacións ou francos de servizo, pero ao coñecer a situación incorporáronse ao traballo para enfrontarse a unha das xornadas máis difíciles da súa vida profesional. Yo creo que de las situaciones más complicadas profesionalmente que me he enfrentado, tuvimos un domingo tremendo. Hubo una sensación en la tarde del domingo que teníamos la sensación de que estaban como bombardeando la provincia, ¿no? Teníamos multitud de escenarios muy cambiantes, iban evolucionando de una forma muy rápida. Os axentes combateron o lume e coordinaron a evacuación de 1.700 persoas en toda a Pontevedra. Participaron todas as unidades: tráfico, Seprona, Servizo de Desactivación de Explosivos e incluso o Servizo Marítimo. Pelexaron para cortar o avance das lapas. Han hecho un trabajo que, como siempre, están muy por encima de lo que esperamos de ellos. El uniforme lo llevan no con profesionalidad, con dedicación, es que no tengo ni adjetivos de verdad para trasladar todo lo que siento en estos momentos. A estrada AG57, autovía das Rías Baixas, co atasco no túnel da Cañiza e, sobre todo, a situación que se viviu na aldea de Chandebrito, en Nigrán, na que 16 policías quedaron cercados polas lapas, foron os momentos máis complicados desta vaga de lumes que deixou catro mortos. La situación más angustiosa que yo creo que fue la de Chandebrito, ¿no? Teníamos conocimiento de que allí se estaba extendiendo el fuego, teníamos una población aislada, sabíamos que teníamos policías nacionales allí y Guardia Civil, teníamos también Guardia Civil, y nuestro mayor esfuerzo era por llegar a la zona, ¿no? Incluso el teniente Freijanes, que estaba aquí presente, pues con dos motobombas intentó dirigirse a la zona, pero le falló la tracción de las motobombas. Fue una situación muy complicada. En canto ás causas da vaga de lumes, o responsable da comandancia apunta que se mesturaron incendios intencionados, os causados por imprudencias e os provocados polo típico efecto espello. A Policía Xudicial mantén aberta unha investigación con varias liñas de traballo, unha delas que apunta a existencia dun posible grupo organizado en Pazos de Borbén.